Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gol MZ, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica Areeiro vende lanzar un novo aviso fitosanitario no que advirte que a climatoloxía deste mes está sendo moi favorable para o desenvolvemento do mildio e pode desencadear contaminacións nas viñas de xeito continuado, feito que se une a limitación para facer os tratamentos nos momentos previstos debido ás precipitacións, vento ou outros factores. Por esta razón e ante a previsión de novas precipitacións que reducen o período de protección teórico dos produtos empregados, así como de temperaturas moi elevadas, Areeiro recomenda renovar a protección das viñas, salvo aquelas persoas viticultoras que o teñan feito na última semana. Hai que empregar fungicidas que, se é posible, teñan acción preventiva, curativa e antiespurulante, así como utilizar un mollante para mellorar a adherencia e a distribución do caldo na planta. O persoal de Areeiro constatou a presenza dos síntomas do mildio en diferentes viñas. Neste senso, algunhas apenas tiñan un par de manchas novas en síntomas en acio, mentres que outras estaban relativamente afectadas, con plantas con varias manchas novas con frutificación, zonas de avance nos síntomas antigos e xa síntomas en acio. Así, recoméndase ás persoas viticultoras que nas xornadas seguintes á aplicación do tratamento revisen as viñas, e en especial se o fixeron con algo de vento, con humidade nas follas ou se choveu ou pouco de finalizada. En todos os casos, aconsella extremar a vixilancia. Doutra banda, o aviso referiuse tamén a outras enfermidades das viñas, como o idio, do que Areeiro sinala que non se observaron síntomas nas fincas visitadas a pesares de non ter dado ningún tratamento, ou o black rot, do que tampouco se apreciaron cambios na intensidade dos síntomas. Aínda así, a Estación Fitopatolóxica recomenda manter a vixilancia e se renova o tratamento fronte ao mildio e a historial de problemas de black rot, se aplique unha materia activa con efecto tamén fronte a este outro fungo. Tampouco se observaron índices de botrite incluso nas lesións nas plantas provocadas polo pedrazo de primeiros de mes ou polos ventos que hai en ocasións. Neste caso, aconsella igualmente manter a vixilancia debido ás previsións de humidade alta e temperaturas moderadas, que son favorables ao fungo. Por último, ademais de haber capturas de couzas do acio, aínda que sen importancia, continúa a haber presenza de erinos en algunhas viñas, pero Areeiro destaca que a climatoloxía non resulta favorable ao desenvolvemento destes animais.
No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A importante incidencia do mildio que sinala a Estación Fitopatolóxica do Areiro é algo que notaron tamén na adega Pedralonga, en Caldas de Reis. Tal como está o tempo, está ideal para mildeo, entón temos que estar moi atentos, pero de resto, nada, con normalidade. Ante esta situación, Miguel Alfonso xa comezou a aplicar os tratamentos para protexer os cultivos. Empezamos, xa levo máis dun, e o ano pasado estaba mirando as notas, ainda aplicaba o primeiro destes días, e este ano xa levo 3. Además me está todo o mundo en riba. Miguel, estate atento, que eu son un pouco estirado nestes temas, e este ano non baixo a guardia. Son específicos de mildeo, non? Incluso xa meten un sistémico que é o que toca, é o que non hai máis remedio, non? Pero bueno, hai que proteger, se ainda por riba con esta crisis perder uvas non é negocio. Non só o albariño se ve ameazado pola presenza do mildio. As condicións climatolóxicas e o nivel de crecemento do viñedo fan que todas as variedades sexan sensibles a este fungo. Vense afectadas igual, a nivel de plagas, bueno, aparte que toda unha parcela ten distintos niveis, non? Está moi desnivelada, pero a nivel de plagas, sobre todo variedades como caíño, espadeiro, variedades autóctonas, pois si teñen ataque de mildeo teñen igual que o albariño e nada, e o desarrollo igual, non? O tinto ten un ciclo máis retrasado, vai un pelín, pero bueno, de momento non tan as dúas ben. Polo demais, a situación está a ser tranquila. Miguel Alfonso explica que na súa adega non padeceron o pedrizo que caeu hai unhas semanas, que podería ter suposto un risco para os novos brotes, mais aínda tendo en conta o tamaño que xa acadan. A rotación de vegetación e tal está bastante adiantado con respecto a outros anos, non? É unha tónica xeral, últimamente cada vez se adianta máis, pero este ano é bastante visible, non? O adianto que leva. Outra tarefa que ocupa os viticultores é o control da vexetación do solo. Feita xa as achegas cos abonados, cada un escollou o método preferido para a cuberta. Non damos herbicidas, por suposto, nin roturamos, nos cortamos a erva, entonces non se dá acabado. Empezas por unha punta, acabas por a outra, non? Sobre todo no verán que sería esta competencia da erva ca humedade do suelo, sobre todo en suelos moi arenosos como estes nosos, a competencia que lle fai a erva a cepa no verán, entón no verán hai que tela máis rasurada, digamos. Na primavera, con tal de que non lle chegue as cepas, porque estas son espalderas, porque se chega a planta, pois xa hai un contagio, máis problemas de fungos. Este ano fixemos un pouquiño de fósforo, pero bueno, xa temos bastante, esta viña xa ten máis de 30 anos, están os suelos bastante equilibrados, pouca modificación. De feito, bueno, incorpórase a erva, reincorpórase a poda, non se retira nada, non? Procúrase que os ciclos volvan. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Como os demais compañeiros do sector, a adega Pedralonga tamén rema con forza para superar a crise provocada polo coronavirus. Como a maioría das que son así como a nos pequenas, ventas cero, porque non traballar en supermercados e en superficies, pois restauración e tienda especializada toda cerrada, e cobros cero. Porque os nosos clientes, como os seus clientes son restaurantes e non cobran, nos din, oye, hai que apretarse e tal, tampouco cobramos. Entonces, está de apretarse, non? Miguel Alfonso recoñece que esta situación muda o escenario dos negocios. No seu caso, miran cara ao mercado online, un proxecto que tiñan en marcha, pero que están a acelerar durante a pandemia. Que está todo inventado, non? Pero incluso o Conservador ten unha iniciativa de fomentar, a ver si empezamos a un pouco a... Era un proxecto que xa viña de atrás dunha tienda electrónica, non? Xa tiñamos cousas avanzadas, xa tiñamos
cousas feitas, entonces nos colleu así un pouco tal, pero bueno, xa temos algo feito. En breve sacaremos unha tiendiña electrónica. Si quer estábamos acostumbrados á vida cómoda e agora hai que, eso, reinventarse e darlle a cabeza. Normalmente os imprevistos salen ao mellor en temas de elaboración, de tal, pues ahora están salindo en temas de ventas, ¿no? E de explorar uns mercados novos ou de outra maneira de abordar mercados, ¿no? E eso, incluso, bueno, a venta electrónica, hoxe en día un encende un ordenador calquera parte do mundo, non ten que ser no pueblo de al lado, e é positivo, non? Porque a crise provocada polo COVID-19 non é só a nivel galego ou español. Os mercados globais están paralizados. No exterior tamén, tamén, sí, os fuertes que temos, Estados Unidos, Canadá, Japón, parados, e non pagando, Está igualito que en España, mira que non estamos cobrando. Bueno, nos falaban clientes de Nova York que lle sale unha lei que os distribuidores teñen que recollerlle a mercancía aos restaurantes para que os restaurantes teñan circulante. O sea que, aparte de que non están cobrando, teñen que devolver cartos. Ainda teñen máis fastidiado que nos explicaba a situación para que decían a ver si podíamos aguantar os cobros. A pesares desta situación, o responsable de Pedralonga confía na recuperación, aínda que non cree que sexa a moi curto prazo. Evidentemente non vai ser unha explosión, eu penso que non. Moita xente non está traballando. O tema de que a xente salga e que gaste o que poida, non? Home, xente, pois, os salarios tenos igual. Dous, mentre non haxe unha vacina efectiva, a xente salirá con medo. Saliremos aos bares e tal, pero quen se mete nun cine, quen se mete nun restaurante? É complicado, non? Desto non hai nada inventado, está todo o mundo dando paus de cego. Os gobernos, os nós, as empresas, nese aspecto, pero bueno, salir, habémosle salir. Cando? A ver se antes de 2 anos. Este ano xa está liquidado, está claro. No caso da adega caldense, a colleita do 2019 aínda non saíra ao mercado. Estaba a piques de facelo cando se desatou toda a crise do coronavirus. Empezaba a salir agora e freno de mano, non? Paradójicamente, o único bo que ten este parón é que nos a colleita do ano pasado foi moi corta. E iba a ter un problema de suministro e agora xa non o teño. xa está solucionado ese problema, pero o viño, sí, optimista, sí, ben, estamos contentos, solamente sale unha pequena partidiña para fora, para Estados Unidos precisamente, e ben, pero está parado. O lado positivo é que mira sempre o lado positivo que a materia prima non se devalúa, non? Segundo Miguel Alfonso, os viños deste 2019 representan a filosofía de Pedralonga, tanto o albariño como os seus tintos. Somos unha bodega moi tradicional, non? Moi tradicional. Nós temos unha elaboración moi tradicional, sin levaduras artificiais, sin sabedes que é moi sencilla esta bodega. Elaboracións moi lentas, por eso ainda non empezáramos a vender 2019, porque os nosos viños salen na primavera casi branca, e non hai estabilizacións de fríos, etc. E tamén é un mercado moi específico, por eso hasta ese punto nos dá unha certa tranquilidade, porque sabemos que están aí os clientes, non? Son clientes que demandan viños máis personales, non? Son tintos moi salnés, digamos, sí, son xa máis que Rías Baixas, son moi salnés e desta zona, non? Nos que estou de Concello de Caldas, pero meus pais son do Concello de Portas. Sobre todo, meu pai falaba, na súa casa maioritariamente eran tintos cando ele era xoven, e había moito caíño e tal. Entón, é unha línea de tintos frescos, unha boa acidez, non moi alcohólicos. De feito, ten menos grado alcohólico que o albariño, pero son viños alegres, son versátiles, e o porcentaje de venta en exportación hai un 80% deste viño. Tamén andamos nos 10.000 litros, non? Con estes viños, Pedralonga conquistou mercados de todo o mundo. A adega traballa dende o ano 1997. A primeira colleita foi de 2.500 litros e agora xa rolda os 40.000 elaborados. Medramos un pouco de fora hacia adentro, porque era suerte, pero
sempre nos viñeron a buscar, non? Entonces, nunca é unha faceta de comercialización que salía ela sola, era moi cómoda. Hai uns anos empezamos a traballar con unha distribuidora moi grande de Cataluña que se ofreceu a traballarnos moito mercado nacional. De feito, traballan moito mercado nacional, non? Para nós é unha comodidade, unha empresa moi seria, unha empresa que se maneja na alta hostelería, que en Cataluña, pois, non vou dicir nomes, pero os grandes restaurantes de Cataluña, moitos na súa carta están os nosos viños. Polo tanto, nos foi moi cómodo. Que pasa? Nos quedou Galicia, conxa, non? Nos, aquí en Galicia, moitísima xente ni nos conoce. Unha situación que están intentando mudar pouco a pouco para coller máis peso no mercado galego e seguirán traballando co obxectivo de medrar a pesares do impacto que poida ter o coronavirus. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O impacto do coronavirus na sociedade está a mudar a nosa realidade e a Cambades afectado ao Albariño non é unha excepción. Neste caso non se fala aínda de cancelación, pero si de reducila ao mínimo para evitar riscos. O Concello de Cambados e o Consello Regulador valoran xa alternativas para este multitudinario evento. A decisión final tomarase en función da evolución da pandemia. Entre as posibles solucións que barallan pro Albariño contemplaríase manter a esencia da festa coas catas e a entrega de premios aos mellores viños. Sobre a mesa tamén se está a estudar controlar e limitar o aforo ás casetas, para as que o Consello Regulador non descarta outra localización. En todo caso, o futuro do festexo Cambades máis enlleiro dependerá das indicacións das autoridades sanitarias. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo.
Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual.